A Mancomunidade do Salnés lidera o proxecto de creación dun novo sistema de bombeo para a etapa de Treviscoso alimentado por unha planta fotovoltaica. Vaise instalar na contorna de Ponternelas, no termo municipal de Vilanova. Trátase dun proxecto estratéxico para os 9 concellos da comarca. Somos unha comarca turística, unha comarca moi importante nun sector económico moi importante, en moitos sectores, pero no turismo tamén. Estamos falando de que somos 110.000 habitantes, pero en Picos nos poñemos en 300.000 habitantes. E hai que abastecer a auga precisamente pois a toda unha comarca con toda unha potencia sobre o turismo que temos aquí. A planta fotovoltaica será 6 veces esta instalada na propia estación de tratamento de auga potable de Treviscoso. Estamos falando dunha planta de 600 kilovatios, 650 kilovatios, son 6 veces máis que esta planta que temos aquí. Estamos falando de que vai unha zona de bombeo, unha bomba de bombeo e vai estar alimentada por enerxía solar. O proxecto está orzamentado en case 860.000 euros. A metade provén dunha achega da Xunta, incluída nunha partida global do Fondo de Cooperación Local de case 8,5 millóns de euros, destinados a case unha vintena de proxectos, entre eles este do Salnés. Estaba claro que tiña que sair adiante por moitos motivos, non? En primeiro lugar porque recollía todas e cada unha das características desta convocatoria. Tentábamos axudar na financiación de proxectos que foran especiais, que foran proxectos que significaran que tiveran unha implicación máis aló da fronteira dun propio concello, que implicara beneficios, lóxicamente, para todos os veciños e que preservara o medio ambiente, en definitiva, unha serie de obxectivos que este proxecto en concreto podolles asegurar que cumplía todos e cada un deles. A planta fotovoltaica deberá estar rematada ao longo de 2025. Nestes momentos, a Mancomunidade está a traballar na compra dos terreos precisos para a súa instalación. Estamos traballando precisamente para a compra de terrenos. De feito, hai unha partida de 150.000 euros para a adquisición de terrenos, un remate de adquisición de terrenos e inmediatamente xa a planta fotovoltaica. Sobre a ampliación desta etapa, o presidente comarcal indicou que nestes momentos estáse a traballar na redacción do anteproxecto. Avanzou que no primeiro trimestre de 2025 haberá avances significativos.